A nova de que a Xunta sacase a exposición pública o proxecto da primeira fase de conversión en autovía da vía de altas prestacións que une Brión e Noia foi recibida de xeito satisfactorio no Concello, ao tratarse dunha demanda xa de vello. O alcalde Santiago Freire aplaudiu o inicio do proceso que acabará desdobrando este vial, xa que permitirá chegar a vila a Santiago e incrementar a seguridade. Por unha banda é unha boa nova porque supón unha reducción dos tempos e unha mellora da seguridade viaria para os vehículos que se desplacen dende esta comarca da Ría de Muros Noia hacia Santiago, e por outra banda pois supón tamén a posibilidade dunha maior afluencia de visitantes para disfrutar das condicións turísticas, das praias, da paisaxe que ten esta Ría de Muros Noia. O trazado que se proxecta terá unha lonxitude de preto de 10 km, iniciándose no final da autovía AG56, Santiago-Brión, e finalizando no tramo Martelo-Noia. Esta primeira fase de conversión en autovía supón o 60% da lonxitude desta vía de altas prestacións e podería entrar en servizo a finais de 2026. Os prazos, a previsión que nos trasladan dende a Consellería é finais do 2026, principios do 2027, para o, digamos, a apertura á circulación, tendo en conta que hai unha tramitación administrativa, logo hai un proceso de licitación do proxecto construtivo e finalmente hai a execución da obra, e esa execución vai a depender de cales sexan os prazos que oferte a empresa adxudicataria. A estrada proxectada no desdobramento será para cada calzada de 2 carrís de 3,5 metros de ancho, beiravías de 2,5 e unha mediana de 3, dándolle así continuidade ás características da autovía no tramo Santiago-Brión.